forma de mujer. Sí, en efecto. A paciencia de Delmiro estaba a prueba. Pero o alcalde non era o único. Tamén a miña fe, o meu compromiso con Deus e coa Igrexa, debían pasar agora un duro exame. Demo de tacóns. É que non sei por que te empeñas en poñelos. Foi Maite. Insistiu en deixarmos. Ia os levar o concurso de veles de salón e quería facerme a eles para non romper unha perna aí diante de todos os da clase. Ai, non sei onde vou mercar outros iguais. Xa dicía que non pegaban nada contigo. E logo? Non te gustan? Non, iso, estás guapa. Quero dicir, estás... Estás distinta, pero, bueno, estás guapa. Mira, creo que hoxe xa sellamos moito, así que... Non, o mal xa está feito, non? E os zapatos? Listo, seguimos. Amelia, eu non... Deixa que explique. Non é o que vostede pensa. Don Horacio, está ben? Sí, sí. Sí, estaba soñando. Estaba soñando. Ande, levántese. Que xa é moi tarde. E se isto fose un hotel... ¡Amilla! ¡Amelia, non abra que estou na ducha! ¡Amelia! Que te? A vostede que lle parece frío, teño moito frío. Pois vista, sei que vai así. Avisala de que non abra a villa, que estou na ducha quedo sen agua. Pero eu non abri nada. Como que non? Estaba na ducha e cortouse agua. Pois haberá algunha avaría na vila. E non é de extrañar, con todo o que pasou últimamente. Ai, mire, Amelia, por favor, non empece. Seguro que será un problema da compañía. Xa o arranxarán un par de minutos. Non, a vostede por invitarnos. Nada, supoño que se estarán preguntando por que os chamei. Preguntamos, sí, preguntamos. Non, Sindo, non preguntamos. A cousa está bastante clara, home. É, sí. Claro. Vostede soubo que me vou presentar ás eleccións e quere saber o que penso sobre o tema do peto da Sánchez. Sí, onte souben o da súa candidatura, Lídia. Pois non se preocupe. En canto sexa alcaldesa, volvo a poñer o peto das ánimas no seu sitio. Moi ben, alegrome moito de escutar iso, Lídia, pero o tema do peto non é o que máis me interesa. Ai, pero se quere que falemos do meu programa, non se preocupe. Eu falo yo do que queira. Ainda non o teño totalmente rematado. Verá, Lídia, as miñas dúbidas son, digamos, algo máis persoais. Persoais? Como, por exemplo, que tal vai o seu matrimonio? Vostede non tiña que ir dicirme xa agora a Tapeirán? Ta calao, Sindo, camisa de Tapeirán é os xoves. E a vostede que lle importa a nosa vida marital, se non é moito preguntar? Non me entenda mal, Lídia, eu... Que andaxes contando por aí? Non dixen nada, Lídia, eu non dixen nada. Lídia, por favor, non se enfade co seu home, por favor. Xa o iches a domola. Xa falaremos ti e máis é unha casa. Precisamente diso se trata, Lídia. Vostedes falan na casa.
É logo que pensa, que nos comunicamos por morse. Eu refírome a se se contan os seus problemas, as súas ansias, os seus sentimentos, en definitiva, se son sinceros un co outro. E a vostede, que lle importa a nosa vida persoal? Non lle chega o cuide con toda a confesión que agora quere saberlo todo. Lidia, tranquila, por favor, escoite. Non escoito nada, marchamos. Lidia, por favor, agarra... Desde logo, don Horacio, non esperaba eu isto de vostede, eh? Un lareta! Ten que perdoar, don Horacio. Sindo, eu quero axudarlle, pero se vos tener un pouco a súa parte. Sindo, vestío, vou te buscar eu. Adeus, don Horacio.